¿Sabíades que o tipo que fixo isto? Ou isto? É o mesmo que xa fixera isto outro? Non? Pois quedade connosco porque ides a flipar un cacho! Freaks! Desta volta temos un capítulo que fará as delicias dos máis puretas da serie B e da tripallada. Así que preparade o protector estomacal e os vosos cortacéspedes do Leroy Merlin, porque hoxe falaremos de... O mozo Peter Jackson. Sir Peter Robert Jackson é un director de cinema neozelandés hipercoñecido a partir do século XXI por levar á gran pantalla obras mastodónticas como poden ser O Señor dos Anéis, King Kong ou a innecesaria adaptación dun libro de 300 páxinas en case 8 horas de filme, O Hobbit. Pero antes de que ao bo de Jackson lle choveran os cartos para facer adaptacións coas que empalmar aos máis freaks do fantástico, este home iniciou a súa carreira con obras de baixo orzamento nas que a sangue, os vómitos e os vicios sexuais eran marca da casa para remexer os estómagos máis afeitos á serie B. Tería algo que ver o feito de nacer na noite de Samaín? Baixo esta receita realizaría 3 filmes que podemos agrupar no que chamamos a triloxía gore de Peter Jackson. Ben se ve que a este home llevan os tríos. O bo de Peter descubriu a súa paixón polo cinema aos 8 anos cando seus pais lle regalaran unha cámara de 8mm. A partir daqui, este intrépido cativo intentou recrear escenas dos seus filmes favoritos tendo especial fixación por clásicos como King Kong. E cousas da vida, 35 anos despois acabaría facendo a súa propia adaptación desta obra en 35mm. Non tanto moito recorrido tivo que facer o director neozelandés antes de ver o seu soño cumprido. A primeira película asinada por Peter Jackson tras a curtametraxe The Valley sería Bad Taste, coñecida nestes lares como Mal Gusto. Unha comedia de terror que xira en torno a unha invasión extraterrestre en Kaihoro, que ven a ser pois o cuspedriños de Nova Zelanda, e cuxos habitantes son asasinados a mans dos extraterrestres para convertelos en zorza intergaláctica. Ante tal situación, o goberno da súa maxestade envía a 4 paramilitares de moito coidado para deter a invasión, ou polo menos para intentalo. A grabación deste filme durou 4 anos. Dadas as humildes condicións de produción, Jackson viuse obrigado a rodar as fines de semana. Deste xeito resultaba máis doado convocar aos actores, que todos eran veciños e coñecidos. O propio director interpreta 2 papéis na película, xa que chegou un momento que xa non tiña amigos dos que tirar. Sí, sí, este tipo con pinta de friki é Peter Jackson, que deste entón collería o costume de aparecer con máis ou menos presenza en moitos dos seus filmes. En fin, todo un exemplo de entrega e amor ao proxecto. Tanto foi así que acabou converténdose nun home orquesta, asumindo as tarefas de produción, dirección, fotografía, montaxe e incluso efectos especiais. Non esquezamos que foron estas técnicas as responsables do amor do neozelandés polo cinema, tendo ao gran Ray Harryhausen como máximo referente aspiracional. Aínda que a idea orixinal de Bad Taste era facer unha curtametraxe, pasou o de sempre. Foiselle das mans, gravaron demais e acabou converténdose nunha longa. Tras a rodaxe, o director recibiu a axuda económica da New Zealand Film Commission, o que lle permitiu dedicarse a tempo completo ao proxecto para acabar xa dunha vez o chollo. Unha vez rematado, o filme foi exhibido no Festival de Cannes, o de Porriño non, o outro, onde foi mercado para ser distribuído en distintos países e onde Peter Jackson fixo contactos moi interesantes. Pero non adiantemos acontecementos. Nesta ópera prima podemos observar unha serie de eivas que Peter Jackson repetiría nos 2 seguintes filmes, como son incomodar ao espectador con un humor negro levado ao extremo ou non tomarse demasiado en serio a si mesmo, nin sequera nos momentos cruciais da peli. E, por suposto, non podemos esquecer todo tipo de excesos aliñados por litros de fluidos corporais. En Bad Taste hai momentazos memorables que nos deixan co cuo ao aire. Temos o coche máis raro do mundo, pero raro, raro. Un coche agochado gratuitamente nunha Sebes, que ademais está decorado cun recortable a tamaño natural dos Beatles. Vamos, unha bizarrada estupenda.
E para subir o listón, cumpría engadir a un tipo coa cabeza aberta como unha mandarina. E ali vai o fulano metendo o cerebro a medida que se lle vai caendo. Pero ollo con el... que ao final este hicho o que fai é filetear ao malo malísimo cunha motoserra. Eu non sei a vos, pero a mí isto lémbrame algo. Detalles como este deixan de manifesto un dos grandes referentes do director, Sam Raimi. O segundo asalto de Peter Jackson titularíase Meet the Feebles. Meet the Feebles, meet the Feebles. Coñecida en España como El delirante mundo de los Feebles, esta segunda obra continúa trazando o ronsel do humor negro. A trama xira en torno a un grupo teatral e as dificultades para sacar adiante a súa última obra. A peli amósanos o máis noxento e oscuro do show business e afonda duramente nos aspectos máis crueis e perversos do ser humano. Iso sí, os protagonistas non son humanos, senón unhas marionetas creadas ao estilo dasto gran Jim Henson. Mesmo podemos ver unha referencia a Ra Gustavo convertida aquí nunha especie de Xesucristo. Neste caso, se os auténticos e xenuínos Muppets son un delirio de positividade e boa onda, os Feebles son unha versión máis decadente destes telebonecos. Por resumir moi rapidamente este filme, poderíase decir que Meet the Feebles o que fai é sodomizar con saña e mala uva cada unha das nosas neuronas. ¡Sodomy! Por se esta definición vos parecese exagerada, non hai máis que ver os personaxes que habitan este mundo de ficción. Temos, por exemplo, a Heidi, que é a estrela do espectáculo, cun tremendo trastorno bipolar e problemas de bulimia. Blanche, o produtor da compañía en narco a tempo parcial. Winyard, un lanzacoitelos adicto ao cabalo cunha mochila de traumas traídos do Vietnam. Harry, un coello ninfómano obsesionado coas enfermidades venéreas. É un longo etcétera ata construir un lupanar cinematográfico sen parangón, no que cada esperpento social forma parte desta engranaxe coral. Unha panorámica que nos mostraría como sería un mundo paralelo no que os Muppets de Jim Henson foran de reengancha a traballar ou como sería o día a día dos bonecos de José Luis Moreno se os puidésemos ver entre bambolinas despois dunha noite de festa. Toma, Moreno. Con todo, no medio de tanto lixo atopamos a Robert, o tenro ourizo acabado de chegar á compañía, e a Lucille, a corista da que queda prendido. Unha luz de esperanza e amor para os ollos dos espectadores. Oh, Lucille. Se no fondo, o bo de Peter é todo un romántico. Ou non. Aínda que todo isto pode darvos unha idea do palo do que vai a peli, imos destacar uns cantos highlights que vos van deixar coas neuronas fritidas. Temos porno amateur cun oso formigueiro que xacula pola trompa. Unha reporteira sensacionalista que escribe merda e literalmente come merda. 18 anos antes de que fixeran Two Girls, One Cup. E o noso momento favorito, o flashback do caimán lanzacoitelos e o Vietcong. Un flashback que foi financiado polo propio equipo de rodaxe e que ademais é unha referencia á mítica escena da ruleta rusa do cazador, de Michael Cimino, o Quimino. Non sei como se pronuncia. Aínda que Meet the Feebles foi un fracaso comercial na súa estrea, adquiriu a etiqueta de filme de culto, especialmente tras o éxito do Señor dos Anéis. No discurso que Jackson deu nos Oscars do 2004, bromeou e agradeceu aos académicos que pasasen por alto os seus dous primeiros filmes. Who were with me right from the days of Bad Taste and Meet the Feebles, which were wisely overlooked by the Academy. Este Peter Jackson de traxe é ben diferente do mozo que anos antes se disfrazaba de zombie e montaba unhas performances moi vistosas nos festivais cinematográficos. Daquela facía o para chamar a atención da industria, onde aínda non era moi coñecido. E sabedes que? Un dos seus primeiros fans de renome foi o gran Fernando Trueba. O director español flipou coa proxección de Bad Taste no Festival de Cannes. E tanto él como o seu produtor, Vicente Gómez, fixeron moi bo xugo con o seu ben querido Peter. Non dixemos xa que gustaba dos tríos? Froito desta relación, Peter Jackson acabaría coñecendo a actriz española Diana Peñalver, que acabaría converténdose anos despois na protagonista de Brain Dead, o terceiro filme desta triloxía e unha das obras de culto máis aplaudidas. Bueno, pues porque le propusieron trabajar en algo juntos, entre Vicente Gómez y Fernando Trueba, Peter Jackson, y él estaba trabajando en este guión de Brain Dead. Entonces dijeron, ah, pues mira, pues la chica puede ser española, una latina.
Y entonces les enseñaron películas españolas donde se vieran pues chicas de como de veintipocos años, que en esa época pues estábamos trabajando. Y entonces, pues yo qué sé, pues les enseñaron muchísimas películas. Y entonces yo en esa película no tenía papel protagonista, pero sí tenía un papel muy pequeño que a él le gustó mucho. Braindead é un filme baseado nun holocausto zombi que nos lembra, por riba de todo, o cabronas que poden chegar a ser as sogras. Neste aspecto podemos ver a gran influencia que tivo Psicose neste título. Os paralelismos entre a obra de Hitchcock e a de Peter Jackson son máis que evidentes. A casa ameazadora no outeiro, a nai tremendamente controladora e un suxeito que nos lembra ao coitado de Norman Bates. Por suposto que esta non é a única homenaxe clara do director neozelandés. Lembrades o que dixemos de King Kong? Pois a peli abre cunha secuencia na Illa Cabeira, un lugar ficticio creado para o primeiro filme do gorila xigante. E lembrades o que dixemos de Sam Raimi e Bruce Campbell? Pois nesta ocasión Peter Jackson trocou a motoserra por un cortacéspede, subindo a posta e facendo un auténtico all-in. Iso sí, neste caso Bruce Campbell estaría reencarnado nun fulano inocente bondadoso chamado Lionel. Lionel e Paquita son os particulares Romeo e Julieta deste filme. E ao igual que Meet the Feebles, a pureza loita por sobrevivir en medio de tanto desastre. Iso sí, o precio a pagar é encherse ata as orellas de vísceras, sangue e todo tipo de podremia. Claro, el rodaje llegó un momento, es decir, aunque todo eran facilidades, cuando estaba la sangre de un día, de otro día, que ya empieza a oler la mermelada esta del jarabe de arte, empieza como a oler, ¿no? Porque ya es pues, una semana, otra semana. Es decir, que no es una cosa fácil, es una cosa muy... El tema de los efectos es muy divertido, pero también es mucho... Es un compromiso de hacerlo bien la primera, por ejemplo, la escena esta de... cuando le rompo la espina dorsal al Ángel Les, ¿no? Al tío de Tim Ball, del protagonista, pues claro, solamente hay una espina dorsal. Entonces, es decir, hay que hacerlo bien a la primera, sí o sí. Como non podía ser doutro xeito, nesta película tamén temos momentazos para non dormir. Neste caso podemos destacar os zombis que copulan impunemente, o baby zombie resultante, ou o cura karateka que reparte hostias por Dios. Vamos, o resultado dunha noite de esmorga entre Jesús Franco, Alex de la Iglesia e George Romero. Mirade, outro trío máis! Como curiosidade, gustaríanos engadir que o cadelo que ten Paquita chamase Fernando en homenaxe a Trueba. Como vos quedades, eh? O filme estreouse en 1992 e sufriu diversas mutilacións por mor da censura. En España non estaba planificada a proxección en cines, así que foi a propia Diana Peñalver a que organizou a estrea estatal. E non só iso, estreouse cunha dobraxe made in Galicia na que Diana se dobrou a si mesma. E tamén foi esta muller a responsable do famoso subtítulo en español da peli: "Tu madre se ha comido a mi perro". Es que me daba miedo, verás tú, como a veces hay unas traducciones tan raras, no me gustaba que se le perdiera la comicidad del título en inglés, porque Brain Dead también, aparte de muerte cerebral, que es como lo literario, bien significa como que estás pedo, ¿sabes? Como que estás turulato, ¿no? ¿Sabes? En inglés. Pero claro, si tú dices, he hecho una película que se llama Muerte Cerebral, lo último que te imaginas es que te vas a reír. Entonces, yo quería buscar algún título o algún subtítulo que entrara esa aserción, ¿no? De ese significado del título de Brain Dead. Entonces, bueno, la verdad es que a él no le pareció mal y a los distribuidores tampoco, y ahí se quedó Brain Dead, tu madre se ha comido a mi perro, que además es una frase mía, pues era un homenaje a Paquita, ya que sé. ¿No? Your mother ate my dog. Not mama has seen it. Not all of it. Bueno, freaks, agardamos que gozase deste esta retrospectiva sobre Peter Jackson. A verdade é que é moi forte que este mesmo tipo fixera o Señor dos Anéis. Nunca se sabe o talento que pode haber embutido na camiseta dun fricazo. Por outra banda, quixéramos darlle as grazas a Diana Peñalver por atender a chamada do Ministerio e contarnos as súas vivencias de forma tan xenerosa. Eu creo que se lle dades moitos likes, comentades e esas cousas, igual comecemos a Diana para subir a entrevista completa.
Así que veña, suscribídevos a todo ese lerio porque non sabedes canto axuda a apoiar a esta canle e non vos custa nada. Lembrade que se gozades cos nosos contidos ou credes que vou demasiado sobria, sempre podedes convidar ao equipo do Ministerio a un licor coffee. Tedes toda a info na descripción do vídeo. Xa sabedes, se vos gusta, dade o like, compartide todas esas caralladas e unidevos ás nosas filas, freaks.